A 8ª edición de Augal arrinca o vindeiro luns 26 de novembro cun obradoiro de corrección de cor a cargo de Fernando Alfonsín e Alfonso Merino. O día seguinte terá lugar a segunda sesión formativa sobre dirección de fotografía impartida por Suso Bello. É todo creo que un percorrido polo audiovisual galego, non só no feito de mirar películas, sino recoñecer o traballo de moita xente que aparece nos títulos de crédito e que moitas veces non nos quedamos ao final da peli para ver quen fixo esa peli, quen está detrás da cor, do son, da dirección de foto, porque moitas veces nos quedamos co director e cos actores, e hai moita xente aí detrás que son partícipes e que son tan importantes como directores, productores e actores. Os obradoiros retomaránse en marzo con sesións sobre son con Miguel Barbosa e sobre guión con Raúl García Pérez. Ademais da formación, haberá proxeccións de curtametraxes o mércores 12 de decembro, cos títulos A Meca dos Cines, A Muller Invisible e Brotes, e de longametraxes, ca presentación e coloquio sobre La sombra de la lei de Dani de la Torre e A estación violenta de Anxos Fazáns. Pero ademais hai que salientar nesta edición a gran presencia que vai ter Pontevedra na programación, porque das dúas longas, unha A sombra da lei, La sombra de la lei, foi rodada aquí, moi preto aquí, no Instituto Valle Inclán, que todos coñecemos, era a comisaría, unha película moi ben feita, de verdade que paga a pena vela, ademais, se temos aquí a sorte de ter a Dani de la Torre, a súa produtora en Malustres. O 16 de abril será a sesión de clausura ca conferencia de Elena Mera sobre a comercialización de produtos audiovisuais. O programa, polo que xa teñen pasado ao longo destes anos 80 profesionais e 60 proxectos, pretende ser un espazo de conexión entre estudantes e o sector audiovisual. En total, impartiránse 40 horas de formación. A inscripción, gratuita, está aberta a todos os interesados a través do correo electrónico audiovisual.agadic@xunta.gal, cubrindo o formulario que se atopa na web da Agadic.